daquela, a min pareceme bastante preocupante que nunha sociedade onde estamos falando de extrema dereita está gobernando, sí? Coas súas ideas. Sin embargo, se censure o discurso feminista. O discurso feminista que non mudou, que é o mesmo do 2018, 19, 20, que houve ese repunte grande. O discurso feminista non mudou. A axenda feminista non mudou. Sin embargo, agora o ataque é brutal. E non podes falar. Eu falo abertamente. E hai xente que ao mellor dixe, eu estou de acordo contigo, pero claro, é que eu non podo, pois porque son concelleira. Polo PSOE no meu concello, e o PSOE polo BNG. Non, eu non podo porque nós temos un negocio e mira como está todo aí fora. Eu non podo, vale, daquela, dai un momento que un discurso que hai 5 ou 6 anos se manexaba como bo, non o podemos manifestar, hai unha autocensura por medo. E ese medo infrinxiu-no iso que chaman esquerda. Non foi, precisamente, non foi a dereita nin a extrema dereita que nos dixo ás mulleres a calar. É triste dicilo, pero se algo sabe a extrema dereita é o que é unha muller. E levamos anos que aqueles que se din de esquerdas están sempre con que sea unha muller, que non é unha muller, que estamos todo o tempo definindo muller. A extrema dereita sabe o que é unha muller. A extrema dereita pode oprimirnos e violentarnos porque sabe quen somos. E faino no método tradicional. A muller na casa, a muller o que ti queiras. Pero polo menos sabe. A extrema dereita sabe cal é o suxeito político do feminismo. E se ti agora queres, pois podemos dicir que a extrema dereita ven e di, temos aquí algo potente. É dicir, temos un movimento que leva anos conseguindo isto, que o vimos 2018, 19, 20, conseguiu mover todo isto. Vamos coller este discurso e ímolo usar. Isto é un puto perigo. Pero, sabes, a culpa non é do feminismo, nin quere dicir que ti por ser feminista apoias a extrema dereita. Todo o contrario. É que resulta que a extrema dereita estás apoderando do teu discurso porque hai unha chamada esquerda, porque xa non lle quero chamar esquerda, que nos está atacando. A extrema dereita sabe que somos a metade da poboación, as mulleres. A extrema dereita sabe, e vímolo nos Estados Unidos, que isto rebenta e ten aí a súa victoria. Porque miremos a extrema dereita, mira Estados Unidos é o peor Estados Unidos, non sei que dixo, que paredes mirar a Estados Unidos. Xa, pero é o que pasa en Estados Unidos é moi representativo para o resto do mundo. Vale, pois en Estados Unidos hai xuizos, está habendo xuizos, levan meses, anos, contra as clínicas de cambio de sexo. En Estados Unidos as de transicionadoras xa hai uns anos conseguiron irse xuntando para iniciar procesos xudiciais porque se sinten estafadas. Estano contando. Daquela. Por que está aí a extrema dereita? Miremos 10 anos antes de chegar Trump, miremos que estaba pasando na sociedade, xa que entendemos que é representativa, e non fagamos o mesmo camiño. Pois facémolo. E as malas seremos as que facemos esta crítica. E atacadas, excluídas. E abríndose expedientes internos dentro dos partidos. Por ti declararte abolicionista. Vale? Pero dicir,
estamos falando